seguimos disfrutando do bo teatro. Non sei se fora está mal tempo, pero seguro que vai mellorar, porque o bo teatro segue para adiante. Dicirvos que no colexio, que a continuación vai actuar nese colexio, foi mestre durante bastantes anos don Olimpio Arca Caldas. O centro anterior foi en Bea, no centro do Manuel Villar Paramá, e anteriormente en Couso. Logo xa estivo aquí neste centro, que é o centro, o CEIP de Figueroa. Ali desenvolveu boa parte tamén das súas propostas, das súas ideas, e incidiu en algo moi importante, que foi a recuperación de costumes, a recuperación, sobre todo, dos entroidos, desde as cantigas, desde os ditos, desde as formas de vestir, desde as maneiras de actuar. Pero o teatro sempre foi con el da man, sempre o acompañou. O teatro para el era como levar un pin, e aí continuamente ao lado do seu corazón iba teatro, teatro e teatro. Actúan de seguido o CEIP de Figueroa, con tradición teatral, por suposto, que van a interpretar a obra que se titula A Viaxe. Con vos, o CEIP de Figueroa. Querido público, para chegar hoxe ata aquí todos fixemos unha viaxe. Algúns viñemos a pé, outros en coche. Pero todos tivemos a liberdade de elexir o que queríamos facer e onde queríamos estar a estas horas. Orgallá, todo o mundo tivera esa liberdade de elección, pero sabemos que non é así. A veces hai que tomar decisións sen contar e delas depende a nosa vida. A veces hai que tomar decisións sen contar e depende a vida de moitas persoas. Menos mal que o sol sempre iluminará a aquela xente que se ve obrigada á súa capacidade de elección, pero ten a esperanza dunha vida mellor. Menos mal que a chuvia caerá deles en forma de pingas e de ilusións por cumprir. Menos mal que sempre poderá aparecer un arcoíris que, coa luz do sol e as pingas da chuvia, transformará en cores as ilusións e as esperanzas dos desilusionados e dos desesperanzados. Menos mal que a esperanza e a ilusión nunca se perde, aínda que marchen de viaxe. Os emigrantes agora. Eduardo Galeano. Dende sempre as bolboretas, as anduriñas e os flamencos voan fuxindo do frío. Ano tras ano, desde os tempos esquecidos. E nadan as baleas en busca doutro mar. E os salmóns das troitas buscan outros ríos. Eles viaxan miles de leguas. Polos libres carreiros do aire e da auga. Non son libres, en cambio, os camiños do ser humano. Inmensas caravanas marchan os fuxitivos da vida imposible. Viaxan dende o sur ao norte. Dende que o sol nace ata que se pon. Roubáronlle o seu lugar no mundo. Foron despoxados dos seus traballos, das súas terras. Moitos fuxen das guerras. Pero moitos máis fuxen da miseria, dos chans arrasados e da dor. Son os náufragos da globalización, inventando camiños. Querendo casa,
chamando ás nosas portas. Que se abre máxicamente para o diñeiro. Pero que se pechan para os que fuxen con as máis baleiras. Algúns son capaces de chegar. Outros son mortos no mar que non los devolve. A beira prohibida. O outro mundo que querían chegar. No ceo de algún lado, de algún país, de calquera sitio, ías iniciar unha viaxe a algún lado, a algún país e a calquera sitio mellor. Aínda que isto non é de todo certo, hai países que teñen sitios que quedan de lado e as viaxes aí son certamente difíciles pero necesarias. O ceo azul como o mar, se non hai nubarróns, vístese de esperanza e dá acubillo a quen pasea dende a terra e mira para el buscando un sopro de vento que o empurre, tal vez para un lugar mellor. A veces isto é unha necesidade. Os paxaros libres saben que teñen que marchar para despois voltar cando deixe de arrefriar. As persoas teñen que simplemente marchar coa idea de poder voltar algún día. Acompañémolas, pois, na súa viaxe baixo o mesmo ceo e sobre a mesma terra, a súa terra. Nós somos aves migratorias, miña filla. Xa sabes que temos que marchar deste lugar. Pero, por que, mamá? Non ves que xa chegou o inverno e nós non aguantamos unha temperatura tan baixa? E onde imos ir? Aos cálidos aires do sur, aos mares de auga morna e transparente, ás orelas de area fina. Nenos, témonos que ir. Pero para onde, papá? Non sei, pero temos que fuxir deste sitio. Por que? Porque a guerra xa comezou. Mamá, teño medo. Medo? Eu ainda sou moi pequena, non creo que poida levar tan lonxe. Aínda que para ti é a túa primeira vez, seguro que pronto atoparemos unha bandada dos nosos e así non estaremos soas. Non te preocupes. Veña, Bolide, temos que sair xa ou logo será tarde demais. Esta é a nosa casa, non quero deixala. Aquí están os meus amigos, aquí están todas as nosas cousas. Sí, pero xiña non quedará nada. Non oíches as bombas? Hai moita xente que tamén está fuxindo e non estaremos sós. Non te preocupes. A auga que gardaban as nubes negras que os cubrían caeu sobre eles e tiveron que protexerse dela. Choveu durante varios días e, mentres os gansos agardaban baixo coberto, os humanos botaron a andar de novo, aínda que os seus pés se afundían unha e outra vez na lama. Por fin saiu o sol e as aves levantaron o voo. Longas caravanas de persoas avanzaban na mesma dirección. Entre algunhas axudas Colle a miña chaqueta, eu xa teño un xersei. e moitos lamentos, A nosa casiña. todos ollaban para atrás con tristura. Os gansos compartían a comida, a veces entre algunha e outra rifa. A fame e o cansanzo eran o peor. Os zapatos estragábanse de tanto camiñar e os pés doían. Mais había que seguir adiante, sempre adiante. Quen tivera alas. Atoparon outras aves que ían na mesma dirección e durante un bo treito voaron xuntas. Pero tamén apareceron inimigos que aproveitaban os momentos de repouso para atacalas. As
Ás veces saía alguén ao seu paso, entregábanlles comida e roupa limpa. Tomade algo quentiño, un pouco de sopa. Colledes, son zapatos usados, pero axudarámos. Tamén había xente armada que lles reclamaba diñeiro para deixarlles pasar, ou por leválos máis alá da fronteira. Sen cartos non hai viaxe. Aquí faltan moitos euros. Non podo máis, mamá. O inverno voa máis rápido que nós, pero temos que seguir. Medraches moito desde que saímos. Agora es moito máis forte. Abofé que poderás. A naiganza cubriuna coa súa ala e espreitou cara ao norte de onde viña. Avistábanse nubes no horizonte. Papá, non podo seguir. Claro que podes. Aínda falta moito para chegar. Para chegar onde? A un lugar onde non haxa guerra. Estás de todo que ese lugar existe. Por fin chegaron ao mar, pero o que procuraban aínda estaba máis alá. Como nos cruzar? Entón sequera se ve outrorela. Neste mar hai moitas illas. Poderemos ir descansando nelas. Nestas augas naceu unha civilización e tamén xurdirá aquí a nosa nova vida. Decidiron cruzar. Os máis pequechos voaban asustados. Baixo deles, o mundo enteiro semellaba agora líquido e tebroso. Eran moitos os barcos que prometían leválos ao outro lado. En pouco tempo descansaredes. A sorte agárdavos á final da viaxe. Algúns deles, cargados ata o tope, afundíanse antes de alcanzar a costa. Socorro! Axuda! Non sei nadar. Mamá, onde estás? Non te vexo. Temos que seguir adiante! Tras unha longa viaxe, deron ca orela que buscaban. Todos foron chegando ao seu destino. Os gansos chegaron ao verán do sur e aos horizontes abertos. Os humanos chegaron ao inverno do norte e ás fronteiras pechadas por outros humanos con coitelas nos arames. dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly over the rainbow. Why then, oh why
Non me chames estranxeiro. Non me chames estranxeiro, nin penses de onde veño. Mellor sabes onde nos leva o tempo. Podríamos correr da man ata o final do sendeiro.